forman un compás coas iniciais dos puntos cardinais marcados na terra. Aquí fixemos un círculo con forma de compás e no noso lado marcamos a inicial do leste. A idea é situarse e gozar moi relaxados dos sons da natureza. Escolares de Navia de Suarna e Cervantes foron recibidos este mércores por Oliver Laxe na aldea de Vilela para participar nunha xincana pedagóxica. Dende a Asociación SER, creemos que un dos puntos máis importantes que temos que traballar é a cultura da autoestima. Revalorizar o noso, e por iso comezar cos colexos da zona da montaña de Lugo era imprescindible. Formaron 5 grupos e saíron dispostos a percorrer prados, cruzar o río e adentrarse no bosque e nos outos coa axuda dun mapa e na procura de pistas para atopar as rutas a seguir. Somos o grupo azul dos minerais e temos que buscar o castro. Isto consiste en ir recolectando pistas para encontrar un candado. Xa encontramos 3 pistas. Unha proba didáctica non competitiva para aprofundar nos valores da Reserva da Biosfera Ancares Lucenses. O feito de estar aquí, que é un sitio idílico completamente, bueno, como todos os Ancares, penso que este contacto coa natureza tamén lles aporta esa serenidade que tanto fai falta agora. Tarxetas e fichas de cores leváronos ata lugares como o Castro do Teso da Ermida, onde Oliver Laxe, promotor da iniciativa, agardaba por eles. Oliver explicounos que este era o Castro do Teso da Ermida, que aquí vamos a encontrar unha serie de pistas que nos iban a axudar a resolver a xincana. Estamos varios, digamos, en varias zonas diferentes da aldea do Val, poñendo un pouco probas, axudando, orientándoos, falándolles un pouco do traballo que estamos facendo, tanto a nivel de gandería, a nivel de patrimonio, arqueoloxía, de cultura. Logo da camiñada, un xantar saudável con produtos locais nunha das 4 casas habitadas da aldea de Vilela. Tamén é certo que hai un rural moi dinámico, moi creativo e moi novo que está emprendendo e queremos que eles sexan conscientes dilo, que é posible. Nela instalouse hai 7 meses unha parella nova con raíces nos Ancares e a súa filla. Con la idea de que el pueblo vuelva a renacer, de una manera por decirlo. Y esto lo de los coles, que los niños vengan para aquí, es una idea muy maravillosa, porque de esa manera también la gente nos conoce a nosotros y conoce el lugar, y para de esa manera tampoco que se pierda. Mañá e o venres volverán outros grupos de estudantes de secundaria para coñecer, divertíndose, algo máis sobre as montañas da Reserva da Biosfera nas que medran.